Case 500 canles en seguimiento, das que este mes publicaron contido 99. Destas, tan só entraron a contabilizar para a lista 78. E delas, 12 xa estiveron en lista con anterioridade. E só 6 son novas entradas. E o que estás a piques de ver é o que aconteceu coas 55 primeiras desas canles no pasado mes. Comezan as 50 do YouTube de marzo. Como sempre, vemos primeiro as posibles entradas. E sendo a maior baixada do mes, no 55 atopamos a Cinema Caníbal. No 54, Balea Vermella. No 53, Rincón de Daniel. No 52, Galego para Cascarilleiros. E pechando esta listaxe, e moi pretiño de entrar en lista en futuras edicións, a canle de Paulo Esbardallando. E imos xa coa listaxe de marzo. Pechando a lista, Meigo da Dobraxe. Volta tamén a listaxe Xavier Jácome. No 48, Remoe a Lingua. 47, Gabi G8. 46, Nubes Baixo Ti. 45, Ceos Galegos. 44, Tradigaita. 43, Recuncho Gamer. 42, Televexo da Galiza. 41, Páramo Pictures. 40, Tronco Parlante. 39, Mazarelos. 38, Avalebo. 37, Roleiradas Vaipenta. 36, Pingando. E acorde o director ascende dende o 59 ata o 35, sendo así a maior subida do mes. 34, Galiza en Pé. 33, Grupo San Roquiño. 32, Malo Será. 31, A que cheira papá Magazín Cultural. 30, A Bancada. 29, Aulas Galegas. 28, Mira quen fala galego. E chega a primeira entrada, a cousa que entra directamente ao posto 27. Tamén directamente no 26 entra a canle Igaciencia. Ola mentes bulideiras, se fixestes clic neste vídeo é porque vos queredes introducir. 25, Roi da Costa. 24, Espazo Brétema. Nova canle que entra directamente este posto. Un programa dedicado a falar sobre arte e cultura en galego. Tamén directamente o 23 entra o Exército Meque Meque. E benvidos ao Exército Meque Meque que arranca hoxe, mércores na radio. No 22 temos nova entrada, Cañas e Tapas. Que tal, cañeros? Como estáis? Bueno, já estamos aquí. 21, Alberto Piñeiro Cayetano. Nova entrada no 20, Comer e Falar, Todo e Comezar, de José Manuel García. Sí, Elisa, de Panadería Guerra, ¿cómo estás, Elisa? Muy bien, ¿y ustedes qué? 19, Librería Cartabón. 18, O Galego Mola. 17, Neumático. 16, Fica Coa Bola. 15, Non Vale Furar YouTube. 14, Anxo González. 13, Tonio Cociña Galega. 12, Turbegal. 11, Guido Guía. Ata o 10, baixa o pasado número 1, Baia. No 9, Gueseta Música. 8, Olaxón Mario. No 7, esta vos a canle, Alobeira Today. 6, Xacobo de Toro Cacharrón, que é a canle con máis visualizacións do mes de marzo. Un percorrido que o temos con imaxes 360 fervor. No 5, Pablo Rodríguez Vila. No 4, Xoán Arco da Bella. E chegamos ata o podium. No posto número 3, atopamos a Xurxo Jachía. Medalla de prata desta volta para Orgullo Galego, a canle que máis vídeos sube neste mes de marzo. E o número 1 é Vídeos Vos, que é a canle con máis suscripcións neste mes de marzo. E ovos da casa. E ata aquí a lista de marzo, pero non cortes, porque temos un aviso importante que che dar. O vindeiro mes, as 50 do YouTube, fai un ano de vida. Un ano di, fai dous anos. Parabeniza a este proxecto que tentaremos seguir mantendo vivo ata facelo senlleiro. Mándanos o vídeo a calquera das redes da Alobeira Today ou de Fran da Alobeira. E difunde e comenta, que é gratis e nos fai moitísima ilusión. Nada máis.
Como sempre digo, vémonos noutra e apertas.